Teñen todos unha proposta encima da mesa que se lles mandou ca orden do día. Entón se propón a creación de plenos todos os bimestres, o último viernes de cada bimestre, excepto o do mes de agosto, que coincide, que se pasaría cada un. Pois nosotros evidentemente vamos a manter a nosa proposta porque creemos que é unha obra pola cual se veu desarrollando durante moito tempo, que en moitas ocasións o público no pleno. De todas formas hai algo que é sumamente importante que facemos desde fai moito tempo e que seguramente fan poucos concellos, que é colgar directamente en internet todas as sesións plenarias para que señan absolutamente transparentes e para que se vexa absolutamente a postura de cada grupo político do que decimos e como decimos. E polo tanto hai outra cousa que tamén hai que ter en conta, que é a dos traballadores, e polo tanto nosotros vamos a manter ese criterio de horario que nos parece que é o lógico e o normal e o que se desarrolla nunha boa parte das administracións. Bueno, antes de nada... Que está de acordo, dice? Sí, dice que está de acordo. Antes de nada, pois, matizar ou explicar o de presentar a proposta por escrita era unha simple cuestión de quedar a constancia do que íbamos dicir agora, como este é un pleno onde en principio non se poden presentar mocións nin cosas de outro tipo, quedar a constancia por escrito de cal era a nosa proposta que íbamos defender agora aquí de palabra, non era o obxectivo que fora unha proposta priva ni moito menos, simplemente unha cuestión de constancia. En canto aos motivos, bueno, para empezar, que lóxicamente co que é a parte da periodicidade dos plenos parecenos correcto, un cada 2 meses para un concello como Outeiro de Rei parecenos que é unha cadencia axeitada para os temas que poida haber no concello. O que si estamos en completo desacordo é que señan un día laborable e a unha de mediodía. Nós defendemos sempre que a política e as institucións teñen que estar o máis cerca posible da cidadanía e para iso hai que poñer as menos barreiras posibles, as menos trabas posibles para que as veciñas e os veciños do concello ou do lugar no que se trate se acheguen ás institucións e poidan participar da forma máis activa posible. Nesa liña, nós propoñemos que señan os venres ás 8:30 da tarde ou sábados incluso en horario de mañá, estando abertos a calquer tipo de negociación para chegar a un posible acordo entre todos, pero sempre na liña de facilitar a participación cidadá nos plenos. E incluso é máis. Aquí xa tamén advirto que tanto o meu compañero neste caso como eu somos novatos nesta cuestión de concelleiros, co cal supoño que ás veces meteremos, sobre todo ao principio, a pata en moitas ocasións. Eu non sei se é legalmente posible que cando hai un pleno onde se tratan puntos que afectan moi concretamente a unha parroquia ou a un sector da poboación moi concreto, se pudera trasladar o pleno e celebralo fora da que son as dependencias municipais. Descoñezo, non o sei, pero se fora posible incluso a nós gustaríanos que cando se trata un tema de importancia para unha parroquia, para un barrio, para o que sexa, habendo un local municipal nas inmediacións, se pudera celebrar o pleno ali, sempre na liña de acercalo o máximo posible á cidadanía. E a maiores deso, tamén nos gustaría, sabendo que é imprescindible que haxa un mecanismo para que poida haber plenos extraordinarios, que é importante, porque hai veces que hai temas que non poden esperar o pleno ordinario, ao mesmo tempo que se fixera unha regulamentación, un regulamento, algo así, que tamén impedise que se convocaran, por dicirlo así, por capricho, non? Aos cidadáns costaxes moito pagar os seus impostos, convocar un pleno costa o seu diñeiro, co cal hai que facelo cando hai que facelos, pero tampouco se deben facer por capricho. Entón, deberá estar o máis regulado posible o que é a convocatoria dos plenos extraordinarios. Nosotros mantemos esa postura porque nos parece máis correcta, porque nos parece que se fixo durante moito tempo, porque ademais temos que ter en conta os traballadores que cando se fan os plenos debe de estar aquí aberto, porque ademais os concejales teñen o tempo libre sempre para asistir a un pleno que se lle lo permita a lei, e porque, volvo a insistir, nosotros facemos un exercicio de transparencia, eu creo que seguramente pionero, sobre todo en concellos deste tipo, deste tamaño, de colgar directamente en internet todas as nosas sesións plenarias, para que se vexen absolutamente o que decimos, o que propoñemos e como propoñemos. Evidentemente, se poden facer propostas de todo tipo e se pode argumentar calquer tipo de cousas, pero, bueno, nosotros creemos que esta é a situación correcta, que
Ademais, non tuvemos, digamos, nunca ao largo de moitos anos, ninguna reivindicación, digamos, máis ou menos importante por parte dos ciudadanos con respecto a eso, e realmente nosotros non vamos a cambiar esta postura. Co cual, non sei se queren fazer alguna outra intervención máis, pero, e con respecto ao que decía o concejal do BNG, de que se considera novato, non se preocupe usted que nosotros aquí somos sempre, sabe que nin siquiera temos un reglamento do tempo que se pode falar, como hai moitas institucións onde ustedes gobernan, e cando levamos 2 minutos xa se nos dice, oiga, que se acaba o tempo, e nosotros aquí eso non o viñamos facendo hasta ahora, e espero que eso non faga falta facelo, porque nosotros, evidentemente, o que queremos é que aquí cada grupo político exprese as súas posturas, e eu sí que lles agradecería que cando fagan propostas por escrito, como fixamos nós, pois non lo fagan con algo de antelación, porque realmente ustedes son os que nos fan unha proposta por sorpresa para ver se nos sorprenden, que nós eso tiñamos moi fácil de facer, que non lles poñer nada para lle a proposta agora, pois sería moi fácil, pero me parece que esa non é a forma máis correcta, digamos, de trasladar as propostas de cada un, pero, bueno, eu digo porque usted dixo que, como era novato, pois que ao largo do tempo, pois eu espero que no futuro as propostas, pois, polo menos vayan ca orden do día, ou máis ou menos con algo de antelación, para que nosotros podamos tomar postura como ustedes a poden tomar, porque se entramos nese xogo, pois, evidentemente, eso pode facer calquera, pero ten pouco sentido. E con respecto a que se convoquen plenos ou non por capricho, hombre, nosotros aquí, desde logo, non nos encargaron que legisláramos para a legislación das bases da régimen local. Que eu conozca, en ninguna institución das que ustedes gobernan, e por suposto das que gobernamos nós, nin o Partido Socialista, conozco que se lle saca a competencia ao alcalde de convocar os plenos cando realmente considere que son necesarios. E desde logo eu sí que lle aseguro que por capricho non nos convocamos nunca. Pero eu creo que en ningún caso, en ningún momento, e me gustaría ao mellor saber se en algún Concello de España ou Diputación hai algún caso onde o alcalde ou o presidente da Diputación non señor que convoca os plenos. Entón, por suposto, non estaremos de acordo con esa postura, porque, hombre, debemos xogar ca reglas de xogo que temos establecidas. Eu xa sei que hai xente que a veces a legislación non lle gusta e dice que se non lle gusta que a salta. Nosotros somos moi escrupulosos ca legislación e nosotros cumprimos ao pé da letra. Cando nos vai ben e cando nos vai mal. Non é a nosa intención, no primeiro pleno, entrar xa en polémicas, sobre todo cando son estériles, non? Ninguén lle impide, discute a capacidade do alcalde, presidente de Diputación, presidente do Goberno, da Xunta, de convocar as xuntanzas cando considera oportuno. Para nada, lóxicamente, nós só dicimos que hai que ter racionalidade. Evidentemente, vostede, como alcalde, pode convocar o pleno cando considera oportuno, cando queira, e nós, como concelleiros da oposición, podemos criticarlo tamén cando desexemos, con toda a naturalidade, non pasa absolutamente nada, xa a xente xulgará cando teña que xulgar e punto, non pasa nada. Eu está referíndose sempre ás situacións nas que goberna o meu partido, algo así, eu de que saiba, hasta ahora non gobernei en ningún sitio, e naqueles sitios que tuve capacidade para convocar a xente para reunións, nunca na miña vida, e xa teño 50 anos, lle cortei a palabra a ninguén, e sempre deixei falar a todo o mundo o que quixera. Mas pareceme mal, faga que non faga, é igual, que non se deixe expresar a xente. E se o fan os do meu partido, aseguro que vou dicir exactamente o mesmo. Porque a mí neso non quero que me diga pillado no futuro con ese tipo de cousas. E solo, xa remato, porque insisto que eu creo que non é o seu día de ter este tipo de polémicas. O tema da proposta por escrito non é culpa dela que o fixo coa maior dilixencia posible, mas incluso que pasouse dilixente neste caso, non? Incluso lle dixen á compañera que me registrou o escrito que era simplemente baixar constancia que o deixábamos daquela, porque pois cando saíamos igual xa non está. Non era con intención de presentar unha proposta por escrito para debatir no pleno. Eu aseguro que as propostas que presento o BNG, senón que seña por un motivo sobrevido, vamos a presentar en tempo e forma suficiente para que seña coñecido por todos os membros da corporación e moi posiblemente pola ciudadanía que queira coñecelas.
E máis desexo, e supoño que será así, que as propostas que fagan dentro do equipo de goberno pasa exactamente o mesmo, que é a mellor fórmula de poder estudialas e poder debatelas con toda a naturalidade e logo cada un posiciona o equipo de goberno así o viñamos facendo, e cando nosotros evidentemente non queremos entrar en polémicas tampouco, nunca máis leixo da nosa intención, non solemos provocar ningún tipo de polémica. É verdade que case sempre respondemos ás que nos provocan, se non a fan, pero nosotros non solemos provocalas. Pero, bueno, eu non o digo con ánimo de crear ninguna... Evidentemente, se facemos un reglamento que diga como se convocan os plenos, lle quitaría a usted a capacidade ao alcalde de convocalos. Se falamos polos anos anteriores, pois, por exemplo, o ano pasado tivemos 8, e algúns anos tivemos 7, 6, máis ou menos se miráramos a media, eu teño aquí do ano pasado, pois foi de 8 plenos. Entón, quero decir que nun concello como este, que eu creo que é bastante dinámico, e que ten un movimento en todos os aspectos bastante digno de ter en conta para o seu tamaño, pois me parece que son unha convocatoria de sesión bastante moderadas. Seguramente que se miráramos, pois poderíamos encontrar moito máis, pero vai, eso non é o... Entón, eu simplemente para dicirlle que me parece que a competencia do alcalde na convocatoria de plenos está establecida, é normal, utilízase con normalidade en todas partes, e nosotros nos gusta en moito ser absolutamente normales. Nos gusta ser absolutamente normales e previsibles que a xente. E non se preocupe usted polas posibilidades de falar, que dentro da normalidade usted vai poder falar en este pleno sempre que queira ou necesite. E xa digo, sabe que non temos ningún reglamento que nos limite o tempo para falar a ningún de nós, porque me parece que o de falar é fundamental. E todos os grupos políticos, usted como o resto dos grupos políticos, pois evidentemente van ter a mesma situación, porque o tratamento, como non podía ser de outra maneira, será igual para todos. E cando decía que usted non tuvo que non gobernou en ningún sitio, pero usted, igual que eu, pertenecemos a un partido político. E podemos salirnos del cano que iramos. Entón, temos que asumir, ou desde logo, eu polo menos así me considero, e así me piden desde outros ámbitos moitas veces, e eu así lo suelo pedir tamén aos demais, que cando un está nun partido político, evidentemente ten que asumir as cousas boas e as malas dele. Entón, aunque usted non estivera en ningún goberno, evidentemente, o que fan o goberno do seu partido político, pois evidentemente a usted tamén lle van a afectar, como me afectan a min e como nos afectan os do noso grupo, o que fai os nosos gobernos en moitos sitios de España que teñen o mandato dos ciudadanos de gobernar. E, evidentemente, en base a eso, pois a veces nos temos que comparar, porque non hai outra maneira de compararlos. Ao mellor que ano pasen 4 anos nos podemos compararnos aquí entre nós, pero evidentemente neste momento, como ustedes acaban de chegar, pois a comparación só pode considerar que isto está debatido. Vamos pasar a votar esta proposta do grupo de goberno. Votos a favor, 8. Votos en contra, 5. Queda aprobado.